Experiencias Sostibles, esa é a campaña que a Deputación de Pontevedra pon en marcha co obxectivo de reforzar o seu compromiso coa redución do uso de plásticos. Para conseguilo, a institución provincial levará a cabo 20 accións en diferentes escenarios. A campaña Experiencias Sostibles levaráse a cabo con 20 accións en todos aqueles eventos e escenarios de todo tipo que concitan a asistencia de público. Imos estar presentes nos 7 festivais da nosa provincia, nas 10 praias de maior afluencia, nas rúas máis transitadas de Vigo, Pontevedra e Vilagarcía, entre os meses de xuño e outubro. Nestes espazos, a Deputación dará información sobre os riscos para a saúde dos diferentes plásticos que forman parte da nosa vida diaria. Abordamos así unha nova vertente que é a da saúde, os efectos que ten para a saúde determinadas sustancias dos plásticos. Ademais, propoñemos que as persoas cambien as bolsas de pequeno formato que se usan habitualmente para froita ou para merenda por bolsas de tela reutilizable. A presidenta da Deputación destacou o traballo que se está realizando na institución provincial para concienciar a toda a cidadanía no cuidado do medio ambiente. Carmela Silva recordou tamén que entre o 80 e 85% dos residuos mariños atopados nas augas europeas son plásticos e que por iso é tan importante que as administracións traballen conxuntamente para garantir espazos máis saudables.